Radio no Biblio CEIP de Celeiro. Alumnado de quinto e sexto de primaria. Programa dedicado ao Porto de Celeiro. Aos micros están Omar, Daniel, Cristian, María e Aroa. Os controis de música e son Samet e Lucía. E como invitado especial, Eduardo Míguez, director do Porto de Celeiro. Benvidos e benvidas a Rufosoños, a radio escolar do CEIP de Celeiro. Hoxe estamos aquí para realizar un programa cunha entrevista especial sobre a pesca sostible. O noso invitado é Eduardo Míguez, que se encarga de levar o nome do Porto de Celeiro polo mundo adiante. Ola, Eduardo. Ola, bos días. Agora vaiche preguntar ao meu compañeiro Cristian. Os nosos compañeiros de primeiro e segundo de primaria fan as seguintes preguntas. Cal é o teu animal favorito do mar? O delfín. Teñes barcos ou alguén da túa familia os ten? Si, meu pai foi patrón e armador de barcos, cando era pequeno mariñeiro, e todos os meus tíos, a miña familia en xeral, tanto de meu pai como de miña nai, están vinculados ao sector pesquero de Celeiro e foron en barcos. Encontrasteis peixe enganchado ao lixo algunha vez? Si, en moitas ocasións os nosos barcos traen os lixos para Porto e en algunhas das veces nas redes ou nos propios anzós veñen residuos dos propios peixes, algúns mortos ou comidos por outros peixes, e por iso temos que concienciar moitísimo a xente de que non tire plásticos, botellas, bolsas, porque iso ao final intoxican un ecosistema para o que non están preparados e o que fan é ao final facer daño nos propios peixiños que están no mar. Hai mulleres traballando no mar? Moi poucas, por desgracia. Nosotros, é verdad que este é un sector moi de homes no pasado, que agora xa sempre foi reservado para as mulleres en mariscadoras, en cousas máis de terra, redeiras, pero xa hai uns cantos anos que as mulleres tamén están facendo titulacións de patróns ou de motoristas e están indo sobre todo a barcos de grandes de tripulacións que levan cruceiros ou mercantes. Aquí en Celeiro tivemos algunha experiencia dunha muller que sí que estuvo de patrona en algún barco. Pero nosotros gustaríanos que houbera máis mulleres que se adicasen á pesca e que aposten pola pesca como un futuro profesional. Os nosos compañeiros de terceiro e cuarto queren saber canto pesa un barco? O máis grande canto pode pesar? Mira, un barco dos que hai en Celeiro habitualmente, dos que van a Gran Sol e que traen pescada, son barcos sobre 30 metros aproximadamente e pesan sobre 70 toneladas. Pero hai barcos que levan pasaxeiros, os cruceiros, estes grandes de vacacións e tal, os mercantes moi grandes poden pesar hasta 100.000 toneladas. Son verdadeiros edificios flotantes. Por que é importante para ti o medio ambiente? Para min é moi importante cuidar no sitio no que vivimos. E ao final vivimos na terra, vivimos do mar ou no mar, vivimos do aire, e entón ao final non só temos que pensar que agora ten que estar ben o sitio onde vivimos, sino que temos que deixar unha terra e un medio ambiente
bon para os nosos fillos, para os nosos netos, para os que veñan despois. Isto ten que durar para toda a vida, non só que dure 50, 100 anos ou 30 ou 200, ten que durar moitísimo máis. E entón, se non cuidamos o medio ambiente, temos moitísimos máis problemas de temperaturas extremas, temos moitísimos máis problemas de sequía, zonas onde xa non hai auga, e todo iso ao final vai a ser un problema moi importante, non só no futuro, sino xa en moitas zonas agora mesmo. Os rapaces de quinto e sexto de primaria queremos coñecer quen fundou o Porto de Celeiro? Quen fundou o Porto de Celeiro? O Porto de Celeiro, hasta o ano 93, era unha iniciativa que se xestionaba só nunha cofradía de pescadores. Pero a partir dese ano, porque xa era desde o 1928, creo que é, o sea, fai moitos anos xa fai casi, xa fixo 100 anos. Pero desde o ano 94, todos os pescadores de Celeiro, desde o que tiña unha lenxilla máis pequena a unha máis grande, fixeron unha sociedade para gestionar a pesca desde un punto de vista empresarial. E que non só fora algo artesanal, sino que se pensase tamén como valorizar o traballo dos pescadores. Somos unha actividade económica que é importante para Celeiro, pero tamén para Viveiro, para a Mariña. Moita xente traballa en ese porto, e traballa non só para nosotros, sino para os compradores, para os transportistas, para as pescaderías, para a xente que fai as caixas, para un montón de xente que vive deste sector. E entón, realmente, a túa pregunta, temos que dicir que os propios pescadores son os fundadores deste porto. Tedes algún proxecto novo para o Porto? Sí, ahora mesmo estamos con un proxecto que é, hasta fai non tanto, o peixe chegaba, preparábase en caixas con xeo e se mandaba para Madrid, para Barcelona e para toda España, non? E agora o que está cambiando é a forma de presentación para que a xente xa a poida comprar nos propios supermercados ou nas pescaderías. Entón, o proxecto que temos é unha planta de elaborado para que se mellore a presentación para que vosotros, cando vaiades á pescadería a comprar, non teñades que ver un bicho moi grande, moi difícil de como vou a facer con isto, como vou a limpar, onde vou a tirar os residuos, vai a oler mal ou ben, non, xa compro o filete perfecto e listo para que con un poquinho de sal e un poquinho de aceite na sartén xa que está perfecto. Bueno, pois esta entrevista chegou ao seu fin. Temos que darlle as grazas a Eduardo Míguez por vir ata o Colexio de Celeiro. As gracias teñola que dareu a vosotros, porque sempre que veño é un placer, sempre aprendo un montón e sempre é un gusto ver que nenos pequenos, medianos ou xa grandes como os de quinto e sexto entenden o importante que é cuidar as nosas praias, o noso mar e incluso nas casas o reciclaxe. Gracias a vosotros. Canción Catros vellos mariñeiros, cantada polos nenos e nenas do noso colexio.